Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria do 28 de febreiro. O primeiro punto de orde do día sería a aprobación da acta número 1 do pleno ordinario do 31 de xaneiro de 2019. Votos a favor. Queda aprobada. Ben, dase conta tamén das resolucións de alcaldía e actas da Xunta de Goberno. A acta número 1 da sesión ordinaria do 15 de 1 e acta número 2 da sesión ordinaria do día 28 de 1 do 2019. E o libro de resolucións ten do 1 ao 76 correspondente a este mes de xaneiro. O terceiro punto é a ratificación polo Pleno Municipal das resolucións da Alcaldía 85-2019, unha dilixencia de corrección de erros e resolución 175-2019 de modificacións de emendas solicitadas pola Deputación Provincial da Coruña correspondentes ao pós do 2019. Como está explicitado, unha serie de trocos, basicamente uns cambios de número que non afectan nin a cantidade final como está exposto nas resolucións, nin tampouco a ningún troco dos proxectos que se aprobaron, nin do réximen de actuacións aprobadas. Simplemente foi, basicamente, resolver unha serie de discrepancias numéricas e algunha actuación dentro do propio orzamento que se modificou, pero, como digo, sin chegar a cambiar nin os proxectos, nin tampouco a cantidade final que estaba estipulada. Entón, se queren algún dato máis tamén se lle pode dicir, pero son basicamente cousas moi técnicas, numéricas ou de pequeno calado, por iso se aprobou e se trae a ratificación aquí ao Pleno. Entón, teñen a palabra o voceiro do Rianxo en Común. Non hai moito que decir, vamos a apoiar porque unha ratificación non ten máis que decir, sin máis. Boa tarde. Nos tampouco son cuestións técnicas que hai que arranxar canto antes para que siga o seu trámite reglamentario. Partido Popular. Nós tamén vamos a apoiar, gracias. Votamos, non? Votos a favor desa ratificación, queda aprobado por unanimidade. Ben, outro erro detectado nunha resolución, neste caso a modificación do réxime retributivo da situación de incapacidade temporal. Basicamente o que recolle como lío final que moveuse a data de celebración estaba mal recollida, entón pasaría a estar estaba no 8 de novembro o día da aprobación da negociación, cando debería dicir o 14 de novembro que se aprobou esa negociación colectiva. Relacionado co modificación do réxime retributivo da situación de incapacidade temporal, que aprobamos esa modificación, pero sería cambiar a data en vez de 8 ou 14. Voceiro de Rianxo. Aprobamos esa modificación. Nos tamén. Nós tamén, gracias. Ben, pois, votos a favor, que tamén modificado. O quinto punto do día sería a aprobación da proposta de estatutos para a constitución e funcionamento das entidades locais pola lingua galega. Se lembran, aprobouse xa no seu día, creo que xullo do 2018, aprobouse a celebración, a incorporación a esta asociación, tamén unha aprobación prácticamente, creo que foi por unanimidade, e agora, feito un pouco o traballo de desenvolvemento, traese unha proposta de estatutos ao abeiro da legislación de asociacións para dalos tamén por aprobados no Pleno de Rianxo. Se lembran, a asociación basicamente dá pé ao que é o traballo que realizan os servizos de normalización e programas nos que xa se está traballando en conxunto que o abeiro desta asociación quedarían de alguma maneira máis integrados e terían unha carta de traballo un pouco máis homoxénea e incluso un marco onde desenvolver outro tipo de actuacións. Daí que se traen os estatutos para, de algún xeito, seguir traballando nese eido, pero facelo tamén xa aprobando os estatutos e constituir a xunta directiva, etc.
Entón, ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Vamos a apoiar a proposta dos estatutos e nada, e felicitar esta alcaldía que está presidindo ese comité agora mesmo e nos alegra que Rianxo sea agora mesmo o presidente desto. Moitas grazas. Nós tamén votamos a favor, xa que estamos adheridos, agora hai que darlle forma, e que sea productivo e que fagan cousas por a defensa da nosa lingua. Apoyamos a proposta. Gracias. Votos, entón, a favor destes estatutos quedan aprobados por unanimidade. Ben, continuamos por punto número 6, que é a aprobación da modificación da ordenanza fiscal da taxa da piscina e outras instalacións análogas á actualización do IPC 2014-2018, entendo. Sí? Pois ten a palabra o voceiro de Facenda para falarnos un pouco e ilustrarnos con esta proposta. Bon, hai algún tempo a concesionaria do servizo da piscina solicitou a actualización das tarifas, dos prezos das tarifas que cobra os usuarios da piscina polos diversos servizos. O contrato establecido entre o Concello e a empresa establece que efectivamente se pode actualizar en función do IPC. Entón, esta actualización é potestativa e esta actualización faise a petición da empresa. Esta empresa iniciou, digamos, o seu contrato en 2014, en aquel ano fixáronse os prezos e os prezos non foron, o sea, non houbo petición da empresa para actualizalos hasta agora. Entón, posto que é algo primeiro potestativo, por eso non hai unha actualización automática anualmente, e posto que o asunto iníciase por petición da empresa, pois efectivamente o que se fai dende os servizos económicos é estudiar a petición que nos fai a empresa, constatar que esa petición que fai é justificada, é dicir, que efectivamente se pode proceder a esa actualización, e o que fai é fixar o que sería o incremento que se produce desde a fixación de prezos que está nas ordenanzas municipais correspondente a 2014, fixar a variación que houbo dende esa data hasta a data de hoxe. A variación que se atopa que se fixa é de 1,84%. A variación aplicable é o 85% do IPC efectivo. É dicir, este 1,84% é porcentualmente un pouco menor ca a variación do IPC, porque o propio contrato prevé que a actualización será dun 85% desa variación. E, finalmente, o que se fai é aplicar esta variación aos prezos que aparecen na ordenanza. Entón, no propio expediente xa nos aparece a ordenanza cos novos prezos. Entón, o que se propón, basicamente, é a modificación da ordenanza, a modificación dos prezos, aplicando esta variación, que é unha variación prevista no contrato, é unha variación motivada porque houve un incremento real do IPC desde aquel período, e a variación, a cuantificación desa variación, do 85% desa variación é 1,84%, que se repercute en cada unha das tarifas que prevé o servizo da piscina municipal.
E basicamente este é o asunto. Vímolo na Comisión de Facenda e, bueno, e en principio non había, digamos, oposición, quer dicir que, bueno, que se ve razonable que se atenda a petición que fai a empresa concesionaria, non, do servizo. Vese razonable porque o propio contrato contempla que se poda facer. E nada máis, non sei se está suficientemente explicado. Moitas gracias. Como di o propio concelleiro, a potestade podémola aplicar ou non, polo que o noso grupo vaise abster nesta votación, porque creemos que é un custe que pode asumir tamén a propia empresa, pero vamos a absternos. Gracias. Partido Socialista. Nós pensamos que, bueno, é razonable, non se actualizou dende o 2014, é porque pensamos que é un servicio esencial e que o queremos que sea excelente, porque é moi valorado por toda a cidadanía de Rianxo e de todas as idades. Entonces, nós vamos a votar a favor. Nós tamén pensamos que é razonable, xa que fai varios anos que non se actualizou, bueno, entre outras cousas tamén porque non había, o IPC era negativo, entonces eso está reflexado en contrato que poden facer, e pareceme lóxico tamén que se faga, se queremos ter, como dixo a voceira do PSOE, un servicio de calidade, entonces nós tamén vamos votar a favor. Gracias. Pois, abstencións, votos a favor. Queda aprobado cos votos PP, PSOE e BNG. Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que sería a devolución do aval bancario do expediente de Xesús Fornias Teijeiro do contrato de recadación executiva. Ten a palabra tamén o voceiro de Facenda para explicarnos este asunto. Vale. Eu creo que dende a ver, déxame mirar as datas, pero debe ser dende o ano 98, dende o ano 1998, a xestión da recadación municipal estaba externalizada, de 88, non? Perdón, bueno, desde 1988 a recadación municipal estaba externalizada e levaba Jesús Forneas, ou non? Digamos, pola propia normativa e pola propia legislación, en 2006, por obriga normativa, houbo que proceder a que os concellos, o Concello de Rianxo tamén, asumira de forma directa a xestión da recadación. Entón, en 2006, procédese a resolución do contrato que había con Jesús Forneas para a xestión da recadación municipal. Dende aí, dende o ano 2006, houbo, digamos, varias comunicacións entre a empresa e o Concello ao obxecto de proceder á liquidación efectiva dos valores ou das obrigas que había da empresa en relación ao Concello. Despois de comunicacións entre uns e outros, no ano 2011 faise unha acta de balance desa liquidación, non? Vou, digamos así, un pouco avanzando no tempo, pero bueno, no ano 2011 faise por parte da tesoureira municipal e por parte da empresa, formalízase un acta de conciliación entre a tesoureira e Jesús Forneas. Faise referencia a que está tamén o interventor municipal, se ben o interventor non asina na acta de conciliación. A conclusión desta acta é que as diferenzas entre a conciliación final e a inicial antes do inicio deste expediente de verificación debeuse a diferente forma de contabilización por parte do axente recaudador.
cuestión que foi solventada. Polo tanto, a dación de contas do asente recadador no ano 2006 foi errónea dende o punto de vista do análise dos datos. Únese como anexo todos os listados efectuados pola Tesourería do Concello, estando as partes de conformidade co exposto anteriormente posto de manifesto os efectos do acordado, acéptase polo presente na súa totalidade, dando así por terminada a audiencia e fírmase a acta de conciliación polos interesados intervintes. A acta de conciliación di que non hai débedas por parte da empresa ao Concello e por parte do Concello á empresa. Iso é a conclusión da acta de conciliación. Isto efectúase en 2011. A partir de aí non hai, digamos, ningunha outra actuación nin por parte do Concello, nin por parte da empresa. Hai a solicitude, unha vez que se fai esta ata, a solicitude de levantar o aval ou a garantía que esta empresa tuvo que constituir cando se fixo cargo da recadación municipal. E, bueno, xa en 2011 fai esta solicitude e, digamos, non é hasta, pois, aproximadamente o ano pasado que a empresa se dirixe ao Concello de novo con solicitude, pero de novo entrevistándose co concelleiro que vos fala ao xeito de proceder ao levantamento do aval ou da garantía que ainda sigue vicente. En conclusión, logo, estamos diante dunha petición que, en principio, parece motivada, porque por parte do Concello non houbo manifesto ningunha, digamos, reclamación de obrigas á empresa. Por outra parte, estamos propoñendo o levantamento dunha garantía. O Concello non ten que devolver cartos ninguns, simplemente ten que autorizar a entidade bancaria a que se levante a garantía depositada pola empresa. E basicamente este é o asunto. É un asunto, lóxicamente, moi longo, porque claro, os seus antecedentes remontanse a 2006 e a xestión realizada anteriormente, porque efectivamente a solicitude de obriga sería por esa xestión realizada anteriormente a 2006, é, digamos, un procedimento que ten moito tempo, pero, bueno, digamos que o que ven ser a área de economía chega pois a finais do ano pasado, cando a empresa, representantes da empresa falan, digamos, co que é o responsable da comisión ao xeito de expoñerlle o problema e o asunto. Aclarar tamén, en todo caso, que digamos, a persoa titular deste contrato faleceu, Jesús Forneas xa faleceu, e ora quen está pedindo e solicitando o levantamento da garantía é a familia, os herdeiros, non? Bueno, é un asunto que foi exposto na comisión e nada, foi apoiado pola comisión. E nada, en principio, eu penso, desde o punto de vista da comisión, que é xusto atender a petición que se fai. A proposta que se fai ao pleno tamén é moi garantista, no sentido de que nós, agora, se aprobamos efectivamente levantar a garantía, non se vai proceder automáticamente ao levantamento da garantía, senón que se vai establecer un período de 15 días de exposición ao público por se houbera algún tipo de reclamación. Expoñer, manifestar tamén, perdoa se me estendo moito, pero manifestar que todos os servizos, tanto xurídicos como económicos do Concello, fixeron unha revisión de toda a documentación que había, desde 2006,
que é cando se produce a resolución do contrato, e fixose unha revisión exhaustiva, sobre todo para comprobar que non había ningunha obriga pendente por parte da empresa, e constátase que en principio que non hai, o sea, que a revisión da documentación que temos actualmente non hai ningunha demanda de obriga a esta empresa. E nada máis, entón, na consideración de que é, digamos, unha proposta, unha petición que se fai que é razonable, pois, bueno, o BNG pidevos que, bueno, que atendamos a petición que se fai por parte dos herdeiros de Jesús Fornes. Nada máis, moitas gracias. Pois nós, ante a complexidade que vemos do asunto, vamos apoiar a proposta asténdonos, porque, como se falou na propia comisión, expuxeron tanto a interventora como a tesoureira e o propio concelleiro, pois que faltaba documentación orixinal que non se puido revisar e demais, pero non nos cabe dúbida a non haber ninguna reclamación ni nada polo estilo, por eso que o noso voto vai ser abstención apoiando a proposta en sí. Mais nada, gracias. Pois nós visto os informes e parece que non consta ningún motivo para que diga que incumpriu o contrato e ademais haxa unha acta de conciliación onde di que todo está ok, parecenos que debemos apoiar a proposta e que podan, bueno, eliminar ou, como se diga, a garantía para que non lle supoña os gastos que lle está a supoñer, nada máis. Nós, como este asunto vende moi longe, moitos dos temas xa están prescritos, quero dicir que ainda que puderan reclamar, xa non poderían por excederse do plazo. Polo que nos comentaban o equipo de intervención, máis a tesoureira, o único que tiñan fixo era a ata de conciliación, entonces tampouco sabemos moi ben en que situación está este asunto. Falta documentación tamén bastante importante, como é o tema do aval. O aval original, ao parecer, entre comillas, vou dicir que se perdeu, bueno, en fin, tampouco tiñan. Unha revisión desde o ano 2006 tampouco iban a facer, polo que comentei antes que estaba prescrito. Entón, nos vámonos a abster. Mais nada, gracias. Ben, pois abstencións. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobado cos votos do PSOE, BNG e abstención de PP e Rianxo en Común. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a resolución da solicitude de Serviocio relativa a liquidación do contrato de explotación e xestión do Servizo Público da Piscina Municipal de Rianxo 2009-2014. Concelleiro de Facenda. Vou intentar ser máis ser breve. A ver, a empresa que ten actualmente a piscina non é a originaria, é dicir, a piscina, a empresa que tiña a piscina desde que este servizo se puso en marcha hasta 2014 é Serviocio. Entón, en 2014 remata o contrato desta empresa de Serviocio e, de acordo co previsto no propio contrato, a empresa fai no que ven sendo a liquidación do contrato, fai unha petición ou unha demanda de indemnización pola amortización non satisfeita pola propia empresa. A empresa fai unha amortización e a empresa di que esa amortización, que eses pagos que fixo non os pudo amortizar, fai unha inversión e di, esta inversión non a puden amortizar neste prazo, entón pido que se me compense pola inversión realizada.
Isto é algo que está previsto no contrato, é algo que é procedente, é dicir, a empresa efectivamente está legitimada a facer esta petición e o problema ou a dificultade ven en cuantificar canto é a compensación que lle temos que dar. Entón, basicamente, e para resumir, a empresa nun primeiro momento cuantifica a compensación en 69.823 euros máis IBE, é dicir, en total en 84.485 euros. Dentro dos servizos económicos fais un estudo desta primeira petición e dice que a petición que se fai que hai que detallala e motivala máis porque hai datos que non aparecen. De feito, que se fai é rexeitar a factura, o documento, para que se volva a elaborar un novo conforme as pautas que lle pon os propios servizos económicos. Posteriormente, presentan un escrito no que ainda incrementan a petición, elevana a 111.800. Ante as discrepancias que se producen, a empresa presenta, digamos, demanda de solución desta petición, presenta ante o xuzgado, contencioso administrativo debe ser, non sei, polos servizos económicos, digamos, saindo un pouco a explicación da diferencia, ainda que é un pouco complexo, pero os asuntos que motivan a demanda é, por unha parte, a inversión realizada, ese é un elemento, e o segundo é a amortización realizada. O sea, son os dous elementos que de alguna maneira fixan a compensación. Entón, os investimentos realizados tiñan que ser de 306.253 euros e dos datos da auditoría presentada pola propia empresa consta que os investimentos realizados foron de 54.000 euros. Polo tanto, os datos que nos aporta a empresa a respecto deses investimentos eran uns investimentos que estaban previstos, pero que non foron realizados. O efectivamente realizado foi 54.230 euros. Tampouco as amortizacións que a empresa fixo se corresponden co que presentaron para motivar a súa petición de compensación. En resumo, os estudos dos servizos económicos cifran, e iso é importante, cifran que efectivamente hai que facer unha compensación, pero a cuantía desta compensación é de 10.742 euros. É dicir, cuantificando tanto as inversións efectivamente realizadas como as amortizacións realizadas, o importe que tería que compensar o Concello son de 10.742 euros. Ante, digamos, a magnitude da diferencia, efectivamente, o Concello e a Corporación o que ten é que, efectivamente, atender o que se nos está pedindo por parte da intervención municipal, e a intervención municipal tamén nos pide que esta fixación de compensación sexa aceptada por parte do Concello, estes 10.742 euros sexa aceptado por parte do Concello a efectos de presentar esta proposta de compensación no procedemento xurídico que actualmente hai coa empresa. Entón,
En conclusión, o que se pide é, ante a petición da empresa, atender que efectivamente ten dereito a pedir a compensación, pero a compensación non é o que les propoñen, sino que son 10.742 euros. Comunicarlle isto á empresa e, se a empresa non está de acordo, que previsiblemente non este, comunicarlle ao xulgado onde está o procedimento aberto. Básicamente este é o asunto. Non sei se conseguín aclararlo. Bueno, moitas gracias. Concelleiro de Rianxo en Común. E nós, despois de escoitar as propostas e tratalo en comisión, pois vamos a apoiar a proposta que fai a interventora Patricia e vamos lle dar pa diante, non nada. Partido Socialista. Nós tamén pensamos que é un estudio feito con rigor e con criterios que poden ser explicados e entendidos por ambas partes. Esperamos, desde logo, que esa proposta lles sirva ou polo menos lles aproxime moito a que les pretenden. Nada máis. Partido Popular. Nós, despois de ver a documentación, creemos que neste caso Patricia ten razón, que son realmente a indemnización é de 10.700 euros, pero claro, como o procedimento xa está en tema xudicial, vámonos a abster. Máis nada, gracias. Creo que compre dar a batalla e a batalla coa empresa por este importe, esa discrepancia, compre dala. Por hai moita diferenza entre unha e outra e eu creo que non se pode deixar pasar por alto o importe e incluso tamén que sirva un pouco de aviso, que non sexa tamén obxecto de resolucións futuras no mesmo camiño, de seguir pedíndonos que paguemos diferencias que por contrato e por traballo que se realiza deben facer as empresas tamén de investimento cando teñen un concurso. Se está facendo o seguimento do que teñen que invertir e eu creo que eso tamén o hai que facer. Estes acordos abren a vía, efectivamente, a que continúe a reclamación, que continúe o contencioso, pero creo que é sustancial a diferenza abondo como para que nos tomemos en serio e poidamos ir ao recurso contra a empresa, achegando a documentación que sexa necesaria. Visto... hai abstencións. Entón, abstencións, votos a favor, queda aprobado con votos de Rianxo en Común, Partido Socialista, BNG e abstención do PP. Ben, continuamos. Hai un punto no orden do día, porque rematou estes días, que chegou a luz, non? Cando xa estaba de algún xeito pechado o orden do día, mas remataba o luns a exposición ao público, ten xa a súa aprobación neste mesmo pleno xa de hai algúns meses, por iso tamén se decidiu traelo, porque pensamos que ten que hai pouca variación co que xa se aprobou no seu día, que foi dotar o Concello do bloque chamado, creo que é o Concello B, das vivendas dos mestres, que é a desafectación desas vivendas do bloque B, para que pasen a formar parte do patrimonio municipal, igual que as outras 6 vivendas desenvolven actividade de tipo social ou tamén que formen parte dese vivenda de alugueiro que se pretende poñer en marcha, a beiro das subvencións sacadas pola Xunta. Entón, un pouco para gañar tempo e darlle axilidade, e xa digo, porque xa foi debatido no seu momento se o Concello ia ou non a optar a desafectación desas novas 6 vivendas, pois por iso traemos de maneira urxente. Entendo que primeiro temos que votar a inclusión no orden do día e despois votaríamos o que é a proposta. Vale? Entón, non sei, tedes algo que dicir na inclusión do orden do día? Pois por asentimento incluímolo. Sí? Bueno, votamos inclusión no orden do día por unanimidade. Ben, a proposta, xa digo, é o chamado bloque B das vivendas dos mestres, as outras 6 vivendas nas que se está actuando. Con esta actuación pasarían a formar parte do patrimonio municipal as outras 6 vivendas, engadiríamos 6 as que xa temos,
Transcurriu o anuncio público despois da sesión plenaria e a aparición no boletín da provincia número 16 sen que houvese ningún tipo de reclamación ou alegación a ese pase ao Concello das 6 vivendas. Por lo tanto, a proposta é aprobar definitivamente a alteración da cualificación xurídica do ben inmoble na Rúa dos Mestres para destinalo a dominio público e realizar unha actividade social e tamén pedir esa subvención ao Instituto Galego de Vivenda Solo para transformar parte delas en vivendas de baixo alugueiro. E esta é un pouco a proposta, a aprobación definitiva do pase ao patrimonio municipal desas 6 vivendas. Voceiro de Rianxo en Común ten a palabra. Vamos a apoiar a proposta, ainda que nos gustaría tamén que desde o Concello se puxeran terrenos de dominio público para a vivenda social, cousa que levamos, non sei, pero así a cálculo de ollo, sobre 10 anos ou máis que non se está facendo eso. Máis nada. Nós tamén, como cando foi do outro bloque, apoiamos a moción. Partido Popular. Apoiamos a proposta, gracias. Teria que decir que efectivamente nós temos unha parcela de aproximadamente 10.000 metros cadrados, citas a carón de Rianxiño, donde xa no seu día, e estou falando aos poucos anos de abrir, eu creo que están desde o 2005 as últimas vivendas sociais de compra, se puxeron saíron a que a xente pudera dispoñer delas. Desde entón non se realiza ningunha actuación neste Concello. Constame a través de escritos reiterados que desde o 2009 se puxo esa parcela de 10.000 metros aproximadamente, boa parte dela para realizar a actuación de vivenda de promoción pública, e tamén nas diferentes reunións que hai co responsable do Instituto tamén se lle di. Hai un problema global, xeral, de que non se está sacando neste momento vivenda de promoción pública en prácticamente ningún sitio, agás, cousas contadas nas cidades, non? En todo caso, eu creo que no noso caso, no caso de Rianxo, que estean reformándose 4 para ter baixo vivendas de alugueiro protegido, máis outras 4 que serían estas que aprobaríamos hoxe de vivendas para que tengan alugueiro protegido, pois é un comenzo pequeno, porque son para 8 familias, pero pois é un pasiño que oxalá anime. Tamén, así como noutras cousas hai propostas tamén de entidades privadas para levantar vivenda protegida, non está habendo ningún achegamento de ninguén para facelo. Tamén o que din é que os prezos que hai, en algún caso, en algunha promoción de vivenda baleira en Rianxo, que non lles compensa. Hai moita vivenda en poder dos bancos que están tirando os prezos e que está causando unha certa distorsión. Entón, é problemático poder, neste momento, que algún empresario se acolla a unha proposta de vivenda de promoción pública. Non hai que desesperar e temos a sorte de ter unha pequena parcela que poderíamos dispoñer en calqueira momento urbanizable na zona de Rianxiño para poder realizar ese tipo de actuacións. Vale, entón, pasamos a votación. Abstencións, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Vou ser breve hoxe. Nada, comezar preguntando polo seguimento de grau de cumprimento das mocións, cousa de que se leva sin facer, non sei, pero ahora calculando, sobre un ano, máis ou menos. A Comisión da auga, da remunicipalización da auga, leva máis dun ano sin convocar. Esperemos que se convoque canto antes. E despois, sobre as licitacións importantes, como pode ser o lixo, o da auga que xa acabo de comentar agora, e outras máis que están aí pendentes, nos gustaría saber canto antes cando se van a empezar a licitar. Pola miña parte, hoxe non me vou estender moito máis. Grazas. Partido Socialista. Gracias. Nos rogaríamos que se poden as árbores das áreas recreativas e parques infantís que hai polas parroquias, das que non se fixeron, algunhas, a mellor sí que se podaron, pero eu coñezo algunhas que non teñen moita falta.
É unha pregunta que pola prensa sabemos que tuvo unha entrevista con representantes da Xunta por o asunto do centro de día. Gustaríanos saber que compromisos adquiriron dentro da Xunta sobre este asunto. Nada máis. Gracias. O pasado día 16 de febreiro, as aldeas de Cerqueiras, Vilar e Campelo, que pertenecen á parroquia do Araño, comunicaron as necesidades máis urxentes que tiña. A maior necesidade que teñen tras conversar cos veciños e veciños era arranxar o firme da estrada que comunica coa zona da igrexa do Araño. Tildan de necesidade básica e pola propia seguridade dos veciños e veciñas o arranxo urxente desta estrada. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo coincidimos cos veciños e veciñas do arranxo do firme que é un peligro tal e como está ahora. E solicitamos que propoña unha solución para arranxar ou mellorar esta única vía de comunicación tan importante e vital para estes veciños e veciñas. Outra pregunta. O pasado 13 de xuño do 2018, os veciños e veciñas da Rúa do Hospital presentaron un escrito ao señor alcalde con número de entrada 4422. No cal solicitaban coñecer cal foi o motivo polo que, dende o Concello, sen previo aviso a estes veciños e veciñas, decidiron efectuar o cambio de ubicación dos contedores do lixo que estaban a carón da igrexa. Os veciños e veciñas tiñan moi claro que existen outras ubicacións alternativas e que o Concello estaría obrigado a buscalas e a retiralos da situación actual que é a carón da Casa Rectoral, o cal está moi próximo ás vivendas. Que están máis próximos ás vivendas onde se atopaban antes. Os veciños e veciñas queixanse de que xeran problemas de salubridade, tales como malos olores, ruidos, presencia de ratas e outros animais. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo coincidimos nesta queixa cos veciños e veciñas e por elo queremos preguntarlle por que transcurridos 7 meses desde a entrega do escrito dos veciños e veciños non obtiveron ningunha resposta. E, por outro lado, nin se lles informou formalmente da comunicación por parte do Concello do cambio dos contedores. Que solución concreta vai adoptar o Concello para atender esta necesidade urxente para estes veciños e veciñas? Outra pregunta. Señor alcalde, como representante da Corporación Municipal e dos veciños e veciñas de Rianxo, estaría disposto a cederlle para o seu uso, dadas as características do local, por ser de planta baixa, de fácil acceso para minusválidos, persoas con cadeiras de rodas, persoas que usan muletas, o local da planta baixa do auditorio da Asociación de Xubilados de Rianxo, que por outro lado tamén ten un acceso independente, non molestaría, porque polo noso grupo supoñemos que tamén polos demais grupos da oposición non habería ningún problema. Gracias. Perdonadesme, só me trasladaron, a verdad que se me olvidou. No instituto están me dicindo que os coches pasan a demasiada velocidade e que ao mellor igual habría que poñer algúns pasos a nivel, a parte que hai pouca luz. Só eso, gracias. Ben, o grau de cumprimento de mocións, efectivamente a Comisión non se xunta, pero ustedes poden ver que sí que hai un intento de darlle cumprimento a todas e cada unha das mocións. Só por citar dúas das últimas, buscamos unha ubicación a Marquesina da estación de autobuses, que era fora obxecto de moción no seu día. Seguimos traballando para mirar tamén de cumplir e colocar algunha máis das marquesinas, en concreto en Taragoña. Estáse buscando tamén acomodo e máis algunha que está pendente en Asados e algún lugar máis, non? Por lo tanto, tomámoslo en serio, como tamén nos tomamos en serio o do Pacto de Alcaldes. Fomos un dos concellos que primeiro nos sumamos ao Pacto de Alcaldes contra o cambio climático. Estánse elaborando neste momento, porque a verdade é que é costoso a realización diso. A propia Xunta abriu, hai cousa de 3 meses, unha oficina para axudar os concellos a cumplir e cumplimentar os requisitos do plan de actuación, e con eles estamos coordinándonos, traballando e máis preparando un informe que despois será sometido a traballo de participación veciñal.
Sempre falamos de que un dos obxectivos dese cumprimento era a reducción da pegada de carbono. Neste caso, centrábamos no rebaixe do que se emite a atmósfera a través do alumado público, onde había uns obxectivos que son os que van dar lugar a que ese plan de actuación do Pacto de Alcaldes teña algo de sustancia e se cumpran os obxectivos, de acordo co que se avanzou xa na primeira xuntanza que houve cos responsables da xunta desa comisión que surxiu. Como tal, que temos aprobado un proxecto financiado prácticamente 80% polo Estado do Ministerio de Enerxía para sustituir as luminarias, é onde un pouco centramos o traballo. Se está traballando en dúas líneas, en facer os obxectivos do plan de actuación coincidirán cos obxectivos que se plantexa ese programa de sustitución das luminarias. Estáse traballando no que é o concurso, no que é a redacción do proxecto xa de execución, para que nos 6 meses que daba saia adiante a sustitución dese prácticamente o 65% das luminarias e entre o 65% e o 75% da actuación. Quer dicir que hai elementos dese seguimento de mocións que, aínda que pareza que non se fala ou non se di, pois sí que nos tomamos moi en serio as mocións. Algúnas é difíciles e forman parte tamén do traballo que se está facendo de intentar ir encaixando nas capacidades orzamentarias no día a día e na capacidade tamén executiva que ten o goberno de darlles forma. Pero sí que nos tomamos en serio todas e cada unha das mocións, e xa lle digo, só lle puxe un exemplo de dúas últimas que foron aprobadas neste Concello e que foron un mandato. Evidentemente van quedar algunhas que van ser das próximas corporacións. É certo, contesto outra pregunta, no relativo ás licitacións, que hai importantes licitacións pendentes, pero tamén teño que dicir que nestes últimos tempos saliron tamén licitacións moi importantes, se cadra non de tanto calado estructural como pode ser o lixo ou algunha outra, pero sí que son importantes concesións de obra que son importantes e que estaba esperando moita veciñanza por el. Entón, sí que hai unha prioridade para o que son as obras do plan de obras, intentar sacalas todas antes do remate do mandato, para que despois poidan irse executando. E poden comprobarlo no perfil do contratante, que se abren estes días e que é público, pois aí hai unhas 10, 12 obras que están algunhas axudicadas, outras en proceso de axudicación. Hoxe remata, creo que 4 obras en concreto, e a presentación de empresas son 15, 16 para cada unha das obras. Iso está xenerando tamén un volumen importante de traballo que fai que algunha outra cousa que tamén podera ser importante que teña que agardar. Aproveito tamén este momento para dicir que tampouco axuda ás veces que haxa movimentos nas secretarías, nas intervencións e nas tesourerías. En este caso, que probablemente esteamos ante unha das últimas presenzas da secretaria connosco, a quen aproveito para agradecerlle moitísimo os servizos prestados. Ela, estou seguro que lle gustaría quedar aquí connosco, pero a titular da praza vai vir desde o seu destino actual. Magoadamente non vamos poder collar con ela moito máis tempo. Iso non axudou no seu momento cando marchou a secretaria anterior e, evidentemente, co ben que estábamos coa secretaria actual e do seu grado de compromiso con todas estas actuacións que as tiña moi de man, desde logo non vai axudar que algunha destas cousas teñan celeridade. Eu quero aproveitar, porque me acordou e non quero esquecerme neste acto formal de sesión plenaria, desexarlle o mellor do seu benestar no seguinte destino, e que as portas de Rianxo desde logo van estar sempre abertas. Aproveitar o noso agradecemento. Agradecervos a vos, que foron 2 anos, casi 3, que estuve traballando moi a gusto. E casi me facedes chorar hoxe. Eu tamén vou para a miña praza en propiedade, espero que sexa unha nova etapa distinta. Vim para aquí encantada e tamén vou con outra ilusión distinta, pero moi contenta. Pois nós
Desde logo quedamos moi contentos coa competencia, coa implicación, hai dúas maneiras de ser ás veces funcionarios, que é funcionarios para poñer problemas e funcionarios para poñer solucións. E no caso da secretaria que temos, de Patricia, foi unha do segundo modelo que honra a función, desde logo, do funcionariado e ademais que foi unha persoa que disfrutou desde o primeiro momento de sentirse ben no noso Concello. Estou seguro de que se non houbera esta presión laboral que a leva fora, pois habíamos de seguir disfrutando da súa presencia, que incluso hasta se intentar facer algún troco con algunha persoa, pero non foi posible. Vale. Ben, a nova tamén encantada. Tamén ben, sí, pero bueno, eso. Continuo con iso, bueno, que algunhas cousas van demorarse un chisquiño, esperemos que no grau no que están, con a proposta de licitación, uns pregos prácticamente rematados e feitos, poderíase tomar algunha decisión antes, hai que xogar hasta o último día que poidamos dispoñer de posibilidades, non antes de que remate o mandato actual, non? Tomo nota da poda das árbores, algunhas sí que se fixeron, algunhas en áreas, seguramente falten algunhas outras por realizar, pero sí que hai feitas actuacións en parroquias e o mesmo que tamén as grandes áreas recreativas de Rianxo, Tanxil, a Martela, en Asados tamén o centro, e, bueno, hai que darlles continuar. Ben, o contacto coa centro de día realizouse coa actual conselleira, basicamente, bueno, para sondear unha proposta que existía alrededor da compra que imos materializar nos días, compra que, por certo, este mesmo luns sabemos que o Banco Sabadell é a empresa que fixo a mellor proposta, coa que se vai asinar, se todo vai ben, o contrato para realizar o pago que definitivamente faga que pase a nosa propiedade o Pazo de Rianxiño, e basicamente era presentarlle á Consellería que temos ese pazo no noso poder e que hai moitas posibilidades de desenvolver ali un proxecto. Ese foi cunha orientación tamén da posibilidade de dividir en dous módulos en función da capacidade do propio pazo, acollendo nun lado un módulo centro de día para, como sempre barallamos, de 40, 50 persoas, e no outro lado un espazo tamén dirixido á atención máis especializada de Alzheimer e demencia. Entón, simplemente foi un pequeno sondeo de por onde podían ir as cousas. Están facendo os números, están facendo, relatando o proxecto, xa está aí un pequeno borrador que nos vindeiros días compartiremos e falaremos en conxunto para planificar un poquinho a seguinte paso de estrategia tanto dos concelleiros como da comisión, que pretendemos que tamén sexa plural e poidamos incorporar tamén, como ten reiterado tamén algunhas veces, a propia plataforma, non? Daría para as dúas cousas, permitiría incluso ter algún pequeno servizo que pudera ser común, de rehabilitación, etc. E, bueno, a Consellería ve con vos ollos. Hasta onde chega o compromiso? Basicamente, animounos a seguir falando dese módulo de demencia. Parecelle ben que poidamos ter un módulo de demencia a carón dun demencia ou enfermidades mentais ou de Alzheimer a carón dun espazo especificamente de centro de día. E o compromiso, basicamente, de momento, é só aí e máis tamén o financiamento de prazas. Vale, é dicir, se alguén que está no centro de día de Dodro quixera vir o futuro centro de día de Rianxo, pois financiaríalle a praza e a estancia en Rianxo. De momento non hai compromiso de crear un centro público en Rianxo. Só, de alguna maneira, ese compromiso de financiar prazas. Un modelo semellante a Porto do Son, por exemplo, onde hai unha empresa que é Corregal ou Cogami que xestiona e onde os usuarios están financiadas boa parte da súa estancia por unha especie de cheque da Consellería. Entón, ese compromiso de que se nós tiramos por ese modelo pois haxa un apoio da Xunta á persoa, pois ese, de momento, é o que se arrancou. As cousas dan moitas voltas, é dicir que o que hoxe é iso igual outro día é outra cousa, non? En todo caso, a día de hoxe ese é o compromiso. É importante o matiz. Non falamos de financiamento, non nos están dicindo vamos contribuir a pagar tal, non vamos a abrir desde a Xunta un centro de día en Rianxo, non van xestionar como se fora o centro de día de Dodro, pero sí que
hai un pequeno compromiso de apagar as prazas e de tamén, cando presentemos un proxecto que poida conlevar as dúas cousas, de financiar algunha obra, vale? Non quero tampouco avanzar moito máis, primeiro teremos que sentarnos, eso é o que hai a este momento, non? Ben, do da aldea de Cerqueiras e a zona de arriba, xa no seu momento xa se tomou unha decisión de ir mellorando esa estrada. É unha estrada que ten prácticamente 8 ou 9 kilómetros de distancia desde Oraño, desde a igrexa, basicamente. Desde a igrexa a Campelo aproximadamente son uns 9 kilómetros. Entón, xa se tomou unha medida que foi incluir no plan de camiños municipais un primeiro arranxo que foi de Campelo hasta o límite con Dodro, Dodro Lousame, e se continúa nesa cousa. O seguinte proxecto do PEIN tamén se inclueu un anaco do vial. Cando digo anaco, digo porque iso hai que facelo con fases, como se fixo no seu momento a de Ourille, porque son distancias moi grandes e poderíamos estar falando dun custe igual de cerca dun billón de euros os 9 kilómetros. Entón, é algo que é totalmente inasumible nun ano e vai ser obxecto de traballo tal. As dúas medidas xa foi un PEIN para lá, do que nos deron de plans de camiños da Xunta, xa se mandou unha primeira actuación que está realizada e xa, creo que Antronte mesmo, que remataba o prazo, xa vai outro tramo máis, coa cantidade que nos concederon, tamén se vai invertir nese vial, non? Tamén aproveitouse en Cerqueiras para amañar, despois da actuación de crear a depuración autónoma, tamén se aproveitou para botar un firme de formigonado en toda a aldea, non? Cousa que tamén forma parte desa idea de tamén ir intervindo a arriba e ir solucionando. Sí que tamén se vai subir hasta lá a facer tamén algunha outra actuación mentras non chega a aprobación do PEIN para intentar mellorar algunha zona. Pero no concreto, si que se hai un compromiso de ir destinando o plan de camiños da Xunta na súa integridade a intentar resolver a carencia dese lugar, pero que vai necesitar moito esforzo porque son moitos kilómetros. Por tanto, moitos custes e hai que ser tamén realista de que é necesario tal. En concreto, xa digo, vai en camiño unha segunda cantidade, non lles podo precisar, roldará 40, 50 mil euros, non? Sí, 40 e pico mil euros, vai tamén pero é un tramo. É unha medida similar ao que se tomou no seu día en Ourille, para que teñamos un pouco unha referencia, non? O motivo de colocación dos contedores de lixo, basicamente, é que no lugar onde estaba, tras a igrexa parroquial, tiña queixas de veciños do propio bar que está nas proximidades e optouse por un lugar que creemos que sí que hai máis diferencia de cercanía. A outra solución sería ir directamente, que tamén se lles plantexou aos veciños, que foi a eliminación directa dos contedores e que tuveran que vir ou ben arriba o alto da Rúa Hospital ou ben baixar a Ribeira. Entón, non optaron por esa actuación tampouco, preferiron que se mantuveran os contedores e a decisión que se tomou foi colocalos ali nese lugar donde creemos que prexudica aínda menos que no outro lado. Buscaremos opcións, desde logo, no momento que se moveránse a un lugar donde nos pareza que efectivamente non xenera problema ningún, porque por un lado nadie quere ter o lixo perto, porque lle cheira, porque di que hai ratos, porque di que hai malos olores, pero tampouco están dispostos a facer o que se fai en outros sitios, que son a eliminalos e pasar a contadores máis grandes, pero que conlevan a que haxa ir coa bolsiña máis distancia. Entón, pois ás veces é difícil contentar a todos. Logo, desde logo, a distancia que hai entre algunha das casas nos que estaba antes e a distancia que está agora, que está nunha zona que está prácticamente a mesma, por tanto non se pode dicir que está máis cerca, menos cerca, está nun lugar donde esperemos que non, pois que hai así. En todo caso, intentaremos extremar a limpeza, intentaremos extremar o que poda ser o tratamento de plagas para intentar mellorar o dos ratos, pero é así. E a solución, digamos, radical e definitiva e que axudaría
sería o que acabo de comentar, a súa eliminación, e que pasaran a tiralos ou ben na Ribeira, nos que hai ali, ou ben directamente na zona da Martela. Tomo nota tamén do Instituto para falar coa Policía Local, e falta a contestación, se non me engano, non tomei ben nota. Sí. Que? Asociación, sí. Sí, agora vou con eso entón. Ben, a ver, cando menos resulta curioso, e vou contestar, que o Partido Popular de Rianxo me pide explicacións ao Concello, ao Goberno Municipal de Rianxo, sobre unha decisión que toma o PP de Portos de Galicia. É como se o PP non quixera preguntarse entre sí por que o Portos de Galicia de repente un día decide que unhas persoas que están ocupando un espazo pasan dun alugueiro que lles cobra a cofradía a multiplicarlle por 8 o mesmo alugueiro. E nos preguntan ao Concello de Rianxo. Cando máis fácil sería dirixirse directamente a Portos de Galicia por que pasa de cobrarlle 1.000 euros a cofradía de Rianxo a cobrarlle 8.000. Porque, como xa temos falado, e xa se leu neste pleno máis veces, nós, se estuéramos falando incluso da cantidade de 2.000 euros, estaríamos hasta dispostos de traelo ao pleno e falar de pagar unha cantidade razonable por permanecer ali. Porque a lonxa, no seu día, albergou, cando se fixo a lonxa, sí que levaba e conlevaba un espazo, chamábase Lonxa de Pescado, Centro da Terceira Idade e Oficina da Confraría de Pescadores. Isto é o que aparecía no edificio que se aprobou alá polo ano 1999-2000. Porque desde entón ali estuveron, ali quixeron estar e ali fixeron tamén que no seu día incluso se tomaran decisións no auditorio que conlevaron a supresión de determinados espacios, como é a cafetería, como é incorporar unha biblioteca onde non hai, como é incorporar unha aula de informática na planta baixa e así moitísimas cousas. Facer un cableado na planta baixa e moitísimas actuacións que se fixeron porque consideraron e chegaron a un acordo de que nese local que estaban da lonxa estaban correctamente. Desde entón, e como de alguma maneira estuvemos vendo que estaba acontecendo que PP de Portos de Galicia votaba a estas persoas do lugar no que estaban, pois nós decidimos apostar por un edificio diferente que é o Liceo Marítimo. Comprouse, estáse dotando de accesibilidade, estáse montando unha pasarela na primeira planta para que tamén o que é o edificio que está nesa planta que ten 7 escalóns non teña ningún, que se poida subir nunha escaleira mecanizada. Ten un custo de aproximadamente 10.000 euros que está a piques de orzamentarse e executarse esa actuación. Se pediu un presuposto á empresa Thyssen-Bornemisza de Santiago, mas tamén se vai facer unha pasarela no exterior para que os 2 escalóns de acceso tamén sexan practicables para persoas con discapacidade, co que terán total acceso ás persoas xubiladas e as que decían silla de rodas, muletas, bastón e tal, terán un acceso deses 2 escalóns con rampa e terán unha pasarela mecanizada que lle subirá á primeira planta. Non hai ascensor porque nos vindeiros días van empezar as obras do paseo marítimo e se vai levantar todo o paseo marítimo desde Rinlo hasta Setefogas. Non sería moi normal que montáramos un ascensor que viñera agora esta obra e que o levantara. Entón, vai levantar todo o paseo. Durante varios meses vamos anular o paseo marítimo de Rianxo. E a obra que a Xunta nos vai facer para mellorar o colector. E empezan nas vindeiras datas. A mediados de marzo levantan todo o paseo marítimo para despois, evidentemente, meter as tubaxes, unhas tubaxes de gran diámetro, e repoñer o firme desde Rinlo a Setefogas. E entón será un momento onde poidamos recuperar o diñeiro, esa subvención nominativa que temos de ascensor para que haxa accesibilidade tamén pola zona do paseo marítimo. Xa digo, vai haber accesibilidade futura co ascensor, pero tamén vai no inmediato accesibilidade directa desde a Rúa Rinlo por unha pasarela e un elevador mecánico que levará a unha cousa. Nós temos unha idea e temos un modelo que é o modelo do Centro Social de Boiro, onde hai unha cafetería funcionando
que tamén se está traballando nos pregos para a súa cousa. Xa acabamos de resolver o tema das conserxerías para incorporar 2 conserxes ao liceo e que sexa un lugar onde os maiores poidan estar tranquilamente xogando a súa partida, lendo o seu periódico, dominó, cartas, tomándose un café se o queren. E se ademais lles gusta ou non o fan, pois tamén poden desenvolver algún tipo de actividade. Pois o seu baile, que poderá ser ben ali na planta que teñen arriba de todo, ou ben no futuro na planta baixa, cando sexa accesible ao 100% con ese ascensor. E ese é o local que nós temos previsto destinar a iso. O auditorio, neste momento, ten outro equipamento, ten outros usos, ten outras actuacións, e se tomaron unhas decisións de modificación dos proxectos que incluíron, e non as tomamos nós, non foi este goberno, ven de atrás, e se tomaron unhas decisións de poñer unha biblioteca ali, de convertir unha aula de informática e de facer un cableado no chan, nesa planta baixa que se fala. Entón, que hai unhas decisións tomadas, e nós vamos respetalas e compartilas, e temos un uso definido para o auditorio, e temos un edificio que se comprou especificamente para ser o local dos maiores. Pero todo isto non pasaría, non estaríamos falando disto, se non fose porque unha entidade como Portos non quere escoitar a ninguén. Cando, como reitero antes, aí sí que estaba tamén planeado que seguira funcionando como sede e centro da terceira idade. E os vota. Entón eu, en vez de facer o esforzo aquí, fagamos o esforzo tamén en Portos, diríxense a Portos de Galicia que cambien de opinión. Ainda que hai un recurso e unha orden, esas ordes cámbianse. Eso pódese falar, eso pódese impulsar que Portos de Galicia cambie de opinión, que non intente exercer esa sentencia e esa orden de desafiuzamento. E que deixe estar aos maiores no seu sitio. Nós comprometémonos, desde logo, se o problema é recibir unha cantidade, a buscar que sea unha cantidade razonable que apague o Concello de Rianxo e que permita que a Asociación de Xubilados quede ali. Ahora ben, tamén lles digo, nós, pola parte que nos corresponde, vamos facer todas esas actuacións no local do Liceo. Para nós é o local ideal para desenvolver ali un centro de maiores, cunha planta especificamente para os maiores, con servizo de conserxería, con esa eliminación de barreiras que acabamos de falar en marcha, coa dotación de conserxes do Concello e o traslado tamén de algún persoal de servizos sociais para facer máis servizos, porque ali pode haber tamén actividades de xinasia, ali tamén se poden dar as clases de memoria, ali tamén pode haber clases de exercicio físico, ali tamén pode haber clases de manualidades dirixidas polo Concello e que melloren, conferencias, é dicir, hai todo un paquete de actividades que creemos que un sitio específico para os maiores e que non teñen por que convivir como convivirían no auditorio con rapaces que estudan, rapaces que xogan, rapaces que fan música, maiores que van ás aulas de memoria tamén, mozos e mozas que van facer o graduado de ESO, conferencias que se imparten, presentacións de libro, e creemos que é necesario un local específico para os maiores. Por eso fomos á compra do Liceo, que funcionou no seu día tamén como un local recreativo para os maiores de Rianxo, para socios, foi privado, e agora hai a posibilidade de que sexa público e que teña a súa cafetería funcionando. Por eso, desde a potestade que ten o Concello de organizar os espacios municipais, a nosa aposta é polo local ese. E o ofrecemento a que fagamos máis xestión con Portos de Galicia, ofrecéndolle incluso o pago dun alugueiro razonable, non que se inventen unha cafetería, porque Portos hasta se inventa que hai unha cafetería, e ustedes que están aquí ben saben que ali cafetería non hai. Unha cousa é dar un café, unha cousa é beber un refresco e outra cousa é unha cafetería. Ali non hai. Por que sube de 1.000 a 8.000? Eso é o que se hai que preguntar, e o que conviña que lle preguntaran, porque aí está a clave de todo este asunto, de por que os queren botar de aí, que eu non acerto a entender. Porque a cofradía non quere, está disposta, eu creo, que a renunciar ao contencioso si non lles cae en riba a lousa dos 9.000 euros. Por lo tanto, sigamos preguntando e facendo a batalla diante de Portos. Por que se nega a que ese local, que insisto, e xa por terceira e última vez, tiña como título nos planos que se aprobaron no 1999 e 2000, aparecía dibuixado local dos maiores, local da terceira idade. E por que se negan? É que non entendo, a non ser que o que queiran sexa outra cousa, é enfrentarnos a uns cos outros, é mal meterse no medio ou empecinarse en recibir 9.000 euros, que sería tamén incluso máis grave, facer caixa
coa xente de Rianxo, que sería hasta o máis fastidiado. Entón, insisto, sigamos reiterando a Portos de Galicia esa demanda de que faga un alugueiro razonable como local social, non como cafetería, non como bar, non como supermercado, que non o hai, e é o que parece, con eses precios abusivos, o que semellan querer entender. E pola nosa parte, facer ese ofrecemento, e así queda tamén publicado e recollido na acta, de que o Concello se compromete a traer aquí o pago dunha cantidade razonable porque sigan no seu sitio, pero tamén, insisto, vamos a abrir o local liceo como local da terceira idade, aberto a todos os que o queiran usar e disfrutar, con persoal do Concello sendo que dirixa. O modelo, poden ver ustedes, se algunha vez o temos visto, é o modelo do Centro Social de Boiro, que creo que funciona dunha maneira bastante modélica, onde hai unha ala do edificio que é dos maiores, están cos seus sofás, coa súa zona de baile, coa súa zona de xogo, coa súa cafetería funcionando. E ese é o modelo. Diferencia que o de Boiro tuveron que pagar, pagou na Xunta, financiaron con outras actuacións e outras institucións, e este prácticamente o está sacando adiante o Concello de Rianxo, que é unha das diferencias. Ten que compralo, ten que facer prácticamente todo o equipamento nos. E esa é a diferencia fundamental. Pola miña parte. No, por favor, agora lle vou dar un turno para que fagan algunha pregunta. Preguntas. E lle vou dar posibilidade, porque aquí a diferencia tamén de outros concellos, hasta teñen a palabra para que poidan expresarse desde o público. Tampouco é para que fagamos un gran debate. Ustedes preguntan e eu contesto de maneira ordenada como estamos facendo. Vale? Entón, agora vai rematar a parte onde eu respondín ás dos concelleiros e lles dou paso xa a ustedes para que o digan. Vale? Agora poden falar. Eu queria dicir, o que falastes está perfecto porque xa nos deixaste sempre. Pero, bótanos unha mano. Porque se nós agora temos que facer o desahucio, pa onde vamos? Vamos a ver, eu digo, como usuarios, o liceo está aberto. Se o que me piden, ademais, é ter un local para ter os papeles da asociación, para que se reúna a directiva e tal, podémolo buscar, para que teñan tamén un local de reunións como a directiva ou como a asociación. Claro, pero é a pelea que hai que facer tamén, porque vexo que parece que agora renunciamos a eso. Tanto ustedes, nós, Portos e a cofradía, e aí é onde hai que facer. Bueno, eu espero que con esta declaración de que estamos dispostos a financiar, a pagar unha parte do alugueiro, se é unha parte razonable, eso vamos a emitir unha acta e ya vamos trasladar a Portos de Galicia. E o mandamos. Eu creo que hai que pelear un pouco aínda. Hai que pelear un pouco aínda. Eu, en todo caso, sí que, de maneira provisional, tamén o do liceo é inmediato que eu faga a actuación. O liceo está moi grande, sí, pero usted sabe que nós temos os estatutos. E non é para todos, aí. Claro. Pero ustedes, vamos a ver, pero eu creo que hai que distinguir. No, ocupado non está. No. Ali e estará máis aberto porque agora vai monterse con ser. Están de maneira moi provisional e non son donos nin donas de ninguén os que están ali. Pero eso non pode ser. No, pero os estatutos son para que os... Mira, eu creo, claro, que é distinto. Ustedes son unha asociación. Entón, as asociacións poden dispoñer de locais municipais para algunhas cousas, pero como local dos maiores vai ser o liceo, e aí non vai haber, porque tampouco tería moito sentido que o auditorio tamén lle puxéramos a unha asociación e que se fixera dono tamén dun espacio onde non pudera ir ninguén. Eso non vai así, non vai así. Non vai así. Os do letreiro vanse dentro duns meses. 2 meses en marcha unha escola taller que está na planta intermedia de maneira provisional e poñemos local de xubilados, pero non é o local é o local de xubilados de Rianxo, non é o local da asociación de xubilados. Poden ir todos os xubilados de Rianxo, e o que non entendo é que teña que haber bandos, porque é un local aberto aos xubilados. No de Boiro non hai local da asociación de non sei que, local da asociación de non sei que, van todos, é o local aberto para os xubilados, non dunha asociación. Porque eso é outra cousa.
máis, porque asociarse pode ser asociar todo o mundo. No caso do centro de día en Rianxiño, tamén gustaría que se fixera existencia a Xunta e insistirle, así como hai que insistirle a Costas, pois tamén insistirle a Xunta de que porque non financia o centro de día. O sea, as plazas non son suficientes, porque o modelo que hai en Cortosón é bastante caro, excepto os que pagan as plazas, evidentemente. Nadie pode pagar cerca de 700 euros. E iso, as pensións que hai é, vamos, inalcanzable. Despois tamén botamos en falta, temos xente que esas solicitud de contra carreiras arquitectónicas, é xente maior que está nas casas, non pode sair delas. Podo nombrar, por exemplo, o médico Andrade, que foi médico deste povo, e tamén vive nun piso donde abaixo o seu acceso ao garaje que tamén se ve inhabilitado por esa barreira arquitectónica, mesmo o que tiña os tiñas as súas, o muller vive de terceiro tamén inaccesible, está secuestrada. Creo que en ese sentido faría falta que desde servicios sociais tuviera unha intervención desa xente que ten graves problemas de acceso á súa vivenda, de salir e entrar. Por lo demais, nós non estamos ocupando o liceo, nós estamos ali como pode estar calquera. Tamén temos os nosos estatutos e... O liceo é un lugar de entrada e saída individual. Ustedes non teñen máis dereito que unha persoa que non pertence a ningunha asociación de repente vai a mañán, entre e se sente ali. Que nin vos falen, ou que nin xogue, ou que nin se relacione con ninguén, se así o decide. Que vaya, que lea o periódico, que se tome o seu café. Ese é o modelo. Outra cousa é que despois queremos un día facer unha festa na planta de abaixo, queremos facer unha determinada actividade. Eso sí que hai que regulalo, para iso haberá persoal do Concello que vai ser o dono do local, entre comillas, dono é o povo, pero que vai ser quen regule. Bueno, sí, pero eso o primeiro é ter personal ali. Entón, estánse tomando medidas, saleu hai unha semana a lista de conserxes, e hai unha proposta tamén sobre a mesa de incorporar a personal de servicios sociais ao propio equipamento, vale? Para que estean facendo esas propostas de actividade ali, abertas a todo o mundo. Non se lle vai pedir carné nin ser asociado a ninguén. Outra cousa é que as asociacións poidan ter ali un espazo que se podría hasta mirar de ter un pequeno espazo para guardar as súas cousas e xuntarse a súa directiva de maneira un pouco independente, hasta se podría mirar iso, vale? Pero aí se entra porque és veciño de Rianxo, porque és veciña de Rianxo, porque és maior de Rianxo, non porque pertenzas a algunha asociación. E ese é o edificio liceo e é o modelo de Boiro e de todos os centros sociais, que nos centros sociais non son asociacións as donas dos locais. Bueno, refírome a un pouco o equipamento. De todas maneiras, tamén a nos gustaríamos saber canto poderá Rianxo ter o centro de día. Bueno, eu vou paso a paso. O compromiso que se está facendo, que bastante foi compralo, pagalo e tal. Nos seguiremos traballando. Bueno, iso falará outra cousa. Nós estaremos... Bueno. Non sei. En todo caso, bueno, tamén hai outros concellos Noia do PP e non ten tampouco, nin centro de día, nin escola infantil, por exemplo. Quer dizer que ás veces non vai así, que os ten é Dodro, pero Noia, que ten 14.000 habitantes, tampouco os ten. Quer dizer que ás veces non depende do color que tal. Nos tuvemos mala sorte, igual no seu momento, por non estar no momento oportuno, cun equipamento. Estou seguro que si ofrecéramos en algún tempo o Pazo de Rianxiño, pero esa oportunidade veu despois. Quen sabe que sería. Entón, o compromiso que temos de comprar como corporación ese Pazo vai se materializar nos días, faremos unha actuación e intentaremos que acabe en bo porto todo isto. E de momento, pois, se queredes, nos reunimos e podemos xuntarnos e ir a Portos ou mandarlle un escrito ou buscar algunha solución. A oferta do alugueiro vai estar sobre a mesa e podemos buscar incluso algunha outra saída para vos especificamente. Ou ter unha axuda de 1.000 e pico euros para alugar un equipamento. Podemos mirar. Vale. Veña, gracias.